Moi boas. Boas, que tal, Borja? Ora, que tal? Que tal todo? Todo ben, todo ben. Bueno, como dicía antes, vamos a falar hoxe sobre o Entroido de Maceda, as súas figuras, as súas distintas festas, dividímoslo en dúas partes. Agora vamos a tocar cuestións relacionadas, bueno, co Felo e que é o Entroido en Maceda. Se non me equivoco, como teña aquí anotado, ti és vicepresidente da Asociación Felos a Corda da Serra, non? Sí, exactamente. Sí, estamos aí uns cantos amigos e estamos aí un pouco empuxando a figura do Felo. Bueno, o primeiro que te quería preguntar é que nos contaras pois, un pouquiño cando naceu esta asociación, bueno, con que objetivos naceu, que actividades se desenvolve, etcétera, etcétera. Sí, esta asociación, bueno, constituíuse legalmente como asociación no 2003, pero bueno, xa levaba desde o 92, 93 actuando como unha asociación, bueno, un grupo de amigos bueno, que como estamos facendo noso agora mesmo, que quería darlle un pouco de un empuxón para adiante á figura do Felo. Bueno, estes amigos xuntáronse na aldea de Tioira, aínda que xa existían moitos felos no resto das aldeas, e despois empezaron a facer traxes, porque ata ese momento o único que se facía era alquilar traxes, bueno, e sigue se facendo hoxe en día. Pero bueno, hoxe xa é máis normal que cada un teña o seu traxe, a súa carauta, bueno, as súas chocas, pero bueno, antes era un pouco máis complicado e foi un pouco os que primeiro deron este pasiño para que cada un tivera o seu traxe na súa casa. Digamos eso, que os objetivos e sobre todo non Sí, organizarse e visibilizar a figura do Felo. sí, sobre todo promover o entroido a figura do Felo de Maceda, é dicir, darlle pois un altavoz para que a xente veña as aldeas da Serra de San Omedio, de Maceda, e que o coñeza. E sobre todo despois que esa xente pois deixe os seus cartos no concello e que despois que o disfrute. Pois que o máis importante para nós é que veña e que o disfrute. Eh, bueno, e desenvolvedes algún tipo de actividade aparte desto, porque eu lembro, creo que foi o ano pasado, ou hai dous, creo que o ano pasado, que, bueno, estivestes como asociación aquí en Vigo falando pois, sobre o vos entroido, non sei se logo tamén tedes charlas, pois non sei, en algún instituto, colexio ou por algunha asociación convidados ou así. Sí, para a verdade é que sí, que intentamos que ir máis alades non só no entroido, é dicir, que todos os sitios onde nos chamen, en comunicación, como pois eso, en charlas de institutos, de faladoiros, de hai unha exposición de traxes de típico de entroido, ali estamos, pois un pouco eso, dar a visibilizar o máximo que podemos. Sí que é verdad que non chegamos a todos os sitios porque non podemos, ou porque falta de tempo, ou por falta de persoal que poida ir, pero sí que o intentamos sempre. E xa, bueno, entrando en materia, vou facer unha pregunta que é a mesma que lles fixen o entroido de Cobres e o entroido de Sande, que, bueno, sí que é certo que son preguntas que teñen difícil resposta, pero é sobre as teorías que existen sobre as posibles orixes do felo. Teorías ou teoría, bueno. Pois a verdade é que eso é un pouco como din por aí, son todo lendas, por así decirlo, porque non se Ah. sabe a orixe exacta de onde saliu o felo, pero bueno, o que sí que se sabe é que o felo é sinónimo de máscara e que semáticamente ven da palabra xermánica filo, escrito fillon, que se pode que significa a azoutar. Entón, podese entender como alguén que estaba como unha rebelión dos vasalos para azoutar aos condes do Castelo de Maceda. Hai a versión contraria, que era
que eran os recaudadores dos mesmos condes os que salían con as carautas como a figura do felo. Pois tamén dicen que ven de máis máis atrás. dunha no, a, máis preto do que é a actualidade Sí. das guerras carlistas, falan de que algúns soldados que deixaron por aquí as súas chaquetas e que a partir de aí que se creou, por así decirlo, a figura do felo. Pero, bueno, sí, claro, ao final é complicado porque, claro, pasa igual que con outros, que logo hai teorías que falan xa que son figuras moi antigas e hai séculos e séculos, hai moitas teorías, claro, ao final é Claro, complicado porque non hai nada por escrito tampouco. claro, pouco que se sabe, parece ser que sí que o tema das chaquetas dos soldados que sí que parece ser que foi verdade, pero pouco máis, é dicir, o mellor é unha mezcla de todo ou non é ningunha das que acabamos de decir, pero bueno, eso é o que máis ou menos podemos saber ata de agora. E para entrar un pouco pois, sobre que é o traxe do felo, contanos pois eso, como está feito, tanto o que é o propio traxe, digamos, non? Como a máscara, os quilos cando levades todo posto, etcétera, etcétera. Sí, pois se queres empezamos de abaixo para arriba e Sí, así non perdemos ningún elemento. Pois desde abaixo para arriba serían as botas de folo ou de fuelle, que eran para protexer da humidade e do frío, uns calcetins de brancos de lã, para o mismo, por o tema do frío, medias negras, eso é importante porque xa nos ten pasado que ten chegado xente pensa que é felo e ven con unhas medias de outra cor. Despois claro. despois unhos pantalóns curtos tipo pololos con ringleiras de perillos ou pompóns de distintas cores, tanto de lã como de fío. E despois, para arriba, camisa branca, unha garabata e colares de cores para de adorno. Despois, arriba, nós temos o que é a carauta, que diferenciamos en dúas partes, que sería a parte de arriba ou mitra, que está feita dun metal en forma de chapa, e esta está pintada coa representación dun animal autóctono da Serra de San Mamede. Por detrás desta chapa vai cosida unha pela ou pelexo tamén dun animal da Serra de San Mamede e vai coronada con un rabo de raposo. Despois, a parte de abaixo é a que semella a unha faciana e que está pintada con un sorriso retranqueiro, grandes bigotes, amplas cellas, coloretes en ambas meixelas e barba natural pegada como se fora a barba dun home. Se queres vamos a ensinar rapidamente. Esta sería a miña careta, a parte aí vale, esta é a parte de abaixo, a barba, ten tamén dous perillos nas esquinas, pois por detrás temos aí a pel, e eso sería a carauta. O que comentaste de raposo, sigue sendo, agora é sintético ou Sí, non? agora son sintéticos, Sí. Porque agora non se dan conseguido ou se han conseguido son moito máis caros que os sintéticos, claro. Claro. Sí, sí, E sí, sí. despois esta madeira das carautas é madeira de vido, de cerdeira, de nogueira, de madeiras que son lixeiras, para que así se podan levar todo o día postas. Esta madeira cócese para que despois, unha vez que se traballe, que despois que non rache.
Despois, eso sería o que é a carauta ou careta. Despois levamos unha colcha con flecos ao redor da cintura para amortiguar os golpes do cinto das chocas. Despois nós levamos cinco chocas e como elemento intimidatorio levaríamos o que é un caiado ou un bastón. Bastón, sí. E sobre, bueno, o que os animais que levades na mitra, síguese un pouco a tradición, pois, animais a zona ou agora, pois, xa pode variar un poquinho e non teñen por que ser animais a zona? Eu teño visto de todo, pero sí que é verdad que a tradición sempre foron animais da zona. Eu teño visto, teño visto tigres, teño visto, pois non sei que decir, Sí, leóns, é dicir, cousas que non son autóctonas. Pero bueno. sí. E o traxe, cando levades todo posto, chocas incluídas, a máscara, o traxe, sabedes máis ou menos canto pode chegar a pesar? Nunca me puxen a pesalo, pero podes decir, por exemplo, que as chocas ao mellor depende do tamaño, porque vai por tamaño según tamén se é neno, se é un pouco máis adulto, se é un adulto, pois ao mellor un adulto, unha choca, ao mellor pesa, ponlle kilo e medio, 2, ao mellor quedo me corto. Por 5 xa son 10 kilos, eso mínimo. Ao mellor son 15 ou máis. Claro. Despois xa levas a carauta, que ao mellor xa che son outros 2 kilos ou así. Mas Sí. despois levas a faixa, a camisa, pantalón, a chaquetilla, que me olvidei de comentala, que é unha chaqueta corta, Sí. que tamén leva unha pañoleta larga, grande por detrás. Pois máis botas, máis todo o que levamos, pois non sei, ao mellor 30 kilos chegamos cada un. É que non chova ese día, é que se empape todo, que en todo xinta vai ser moito peor. Entón, peso doble, claro, claro. Claro. E logo, quero dicir, vos, porque eu tiña entendido que chegades, digamos, a distinguir o que son as chocas, non? Macho, femia e os sons e todo iso. Como é iso? Exacto. Eu, por exemplo, bueno, dentro das chocas hai que nas leva de pau, con badal de pau, hai que nas leva con badal de metal e incluso con badal de oso, dun animal. Dentro deses badales, despois tamén hai os sons, é dicir, máis gordo, o máis grave ou máis fino. O máis grave sería o macho e o máis fino sería a femia. Por exemplo, eu teño no meu cinto levo macho, femia, macho. Ese, ao tocar as chocas, pois sonan dunha maneira. Hai xente que ao mellor prefire que sea ao revés, que leva máis femias e menos machos. Entón fai ao revés, fai femia, macho, femia. E sona diferente. A min como me gusta, como levo eu, e casi todo o mundo, máis ou menos, os que coñezo eu, levo así. Con macho, femia, macho. Pero sí que é verdad que pódense dar pois distintas combinacións. Sí. E un tema que me teño fixado eu é que os felos usades tamén o que son as chocas, non? Incluso para golpear a xente, o sea, non forte, pero para golpear a xente. Sí, é un pouco como complemento ao instrumento de intimidación que é o caiado. Se colles co caiado, pois despois arrimarlle as chocas, pois ven ao traseiro, ven ás costas, con cuidado, sempre con moito cuidado, porque ao final non deixa de ser un material duro, que se das con forza, pois podes facer moito dano. Claro. E xa avanzando, eu quería saber cal é o papel principal do felo. Digamos que representa, vos cando vos vestides de felo, que tedes que facer? Que representades, digamos? Bueno, o felo ao final é a auténtica autoridade, é dicir, todo xira en torno a él.
a xente está pendente nas súas casas de escoitar o ruido das chocas, para botarse fora das casas e ir ver os felos, para arretalos, para que corran detrás deles, para que se arrimen, para que, o que falábamos antes, para que lle arrimen as chocas e que lle den no cu, para está deseosa de que os felos cheguen e que vayan ás súas casas, que coman, que beban, que o pasen ben. Ao final é eso, a figura do noso entroido. É un Sí, pouco, bueno, o que marca todo. claro. E logo, bueno, vemos que xa falaremos logo sobre o que fai o felo, non? Pero primeiro, o sea, quero dicir, o felo vemos que toca moita xente, pero digamos que a vos os felos non vos poden tocar se vos non dades permiso, así quero dicir, non vos vai vir alguén a tocar ou a empurrar ou a lanzar algo, quero dicir, eso en principio non se fai. No, no, eso é como, supoño que no resto dos entroidos. Ao ser a autoridade, pois telo que respetar e tes que, pois, se el quere xogar contigo, pois xoga, senón non vas a ir tú pois o que dices tú, de tocalo, pois o mollalo ou esas cousas. É dicir, Sí, tes que respetalo. Eu tamén, se vou a outro lado, pois a súa figura, pois teño que respetala. Se ela ven a xogar comigo, pois eu entendereino, intentarei non pasar ben, pero non vou, o que non vou é de ir de primeiras a meterme con ela, eu creo que é algo que é de sentido común, pero bueno, sigue que é verdad que hai xente que a veces ou ven de espabilada ou non sei, ven a estropear un pouco ese bo ambiente que é o que nós temos sí. no Entroido. Pero bueno, o que é a xente dai da Sí, zona no, sabe normalmente a xente que é da zona e incluso se non é da zona tratan con total respeto ao felo. É dicir, nisto temos que estar sempre moi agradecidos de que nos tratan de maravilla e que sempre nos tratan con moitísimo respeto. sí, sí, sí. E logo, un tema que é moi interesante que te quería preguntar é que vemos que, bueno, que dimos antropólogos, non? Que está o felo, o peliqueiro, o cigarrón, hai eso, logo a máscara da xironda, peliqueiros ensarreados, e o que falan é que todos en conxunto serían parte da mesma figura, digamos, porque claro, antigamente non había esas fronteiras, nin concellos, nin tal, pero eso non significa que teñan os mesmos comportamentos. Entón, nos vemos, por exemplo, que un peliqueiro para nada é igual que un cigarrón, ou incluso a actitude dun peliqueiro para nada é a do felo, non? Quer dizer, o felo vémolo e é como máis así trasno, fai máis eso, métese coa xente. Entón, un pouquiño, pois, explicar como é o carácter e a actitude do felo que pensas ti que o fai distinto a outros que son similares no traxe, non? Sí, eu creo que o sintetizaches moi ben. Eu creo que a diferencia un pouco é na actitude. É dicir, eu creo que o felo é como máis primitivo, para así decirlo, non é máis tan señorial como podo ver eu desde fora, falo desde a máxima ignorancia. Que vexo, por exemplo, Cigarrón ou Peliqueiro, que eles son máis desfile, son autoridade, non se pode tocar, e nós sí que somos máis pois meternos ca xente, ir cos veciños, facelos rabiar, esas cousas, o que dices tú, de ser trasno, de xogar con eles, de sacarlle un sorriso, eso é o que é un pouco o que marca a diferencia, a actitude sobre todo. E despois, bueno, as diferencias que, aparte que, por exemplo, son o instrumento de intimidatorio, noso é o bastón, e despois nós somos 5 chocas, eles, por exemplo, creo que son 6, a carauta por detrás é diferente, eles teñen máis partes da carauta, por eso te digo que nós somos como máis primitivos, Sí. É así. Sí, porque, claro, a Na, nos... Sí, e nós tamén, o que non nos facemos, por exemplo, é facer un percorrido que falaremos máis adiante, supoño, un percorrido por as aldeas, sí. para estar eso, o máis cercano ao veciño posible. Entón, eu creo que esas son as diferencias máis claras, máis evidentes.
Sobre eso que comentas, xusto, que te quería preguntar, que como organizades a saída do Felo, como planificades, que días saídes, etcétera. Porque, claro, a nós, estes días moita xente, ao subir vídeos, preguntábamos, queremos ver os felos, pero non encontramos donde van a estar. Claro, eu se decía, no, pero ese precisamente non é o que o felo non ten un sitio fixo. Claro, é que o Felo é totalmente anárquico, é dicir, desde o 1 de xaneiro despois das uvas, desde ese día hasta o mércores de cinza, pode haber felos. En calquer sitio, en calquer momento, onde menos te esperes. Sí que é verdad que nas 4 semanas que dura o entroido, pois que o número de aparicións aumenta, sobre todo as fins de semana. Pero onde sí que seguro que o vas a ver son nas aldeas do Concello de Maceda, sobre todo para as da Serra, nas que se fai o percorrido habitual, que é onde naceu o Fel, por así decirlo. Despois, claro, o día que o sábado e domingo de Entroido, aí sí que xa hai un percorrido que é o que se fai todos os anos. Empeza en Castro de Escuadro, por a mañá, a partir das 9:30, e despois vai indo pois, sigue a carretera e vai percorrendo todas as aldeas. Para esas persoas que queren ver o Felo, pois non ten máis que mirar no cartel as aldeas polas que van pasar os felos e preguntarlle a xente, xa pasaron os felos? Se xa pasaron, teñen que ir á seguinte. E se ainda non pasaron, pois esperar. Coller o bo sitio para disfrutar do, do, das experiencias do que van a ver dos felos ao paso por esa aldea. Sí, sí, sí. E que ademais esa é a gracia do felo, porque senón, claro, se o pos digamos, nunha rúa a desfilar, perdería todo o sentido que ten o felo e o tal Sí, e que vai é que polas aldeas, non? exacto, é o que che comentaba antes, que non é ir por as aldeas, pois ao mellor nunha aldea pasas por 20 casas, noutra ao mellor só vas a 3 ou 4, é dicir, ao Claro. mellor estar na mesma aldea, ao mellor tes que estar escoitando, a ver onde escoito as chocas, pois ali teño que ir si quero velos. É Sí, así. sí. Sí, vin por aquí o percorrido dos felos pola serra e a ultramaratón do rural. Hai que perseguir o son das choques. Sí, ao final é así. É Sí. así. E como é o recibimento nas aldeas cando chegades aos felos? Pois a verdade é que, como dice o Jesulín Dubrique, en 2 palabras, impresionante. Eso non hai máis que ir ás aldeas e velo, porque a eles, a xente das aldeas non se pode pedir máis nada, porque nos tratan sempre, a verdade que, de maravilla. Comida e bebida a barrer, despois sempre cun sorriso na boca, non sei, é que é para o que te decía antes, de ir e velo. Porque a xente, incluso a xente maior que por problemas de saúde ao mellor xa non pode sair, baixar as escaleiras e sair á rúa, pois acercas ás ventás, aos balcóns, solo que che ver ese sorriso, porque xa che mereceu a pena vestirte e sufrir todo o que estás sufrindo, porque ao final do día son moitos kilómetros, moito peso, pero bueno, xa mereceu a pena. Sí, ademais un pouco eu o que teño visto algún ano aí e o que vemos moito nos vídeos é que ao final, claro, en moitas zonas non que pode quedar pouca xente, tamén ao final cumplides unha función social no sentido de alegrar o día a xente, visitala, incluso a xente non que está esperando todo o ano para que vaiades vos por aí. Sí, incluso que vai a xente pois de outros lugares que ven a ver os felos, que vai a esas aldeas, a xente alégrase de que as aldeas estén cheas. E Claro. incluso hoxe vía nas redes sociais un gran amigo meu, que como se fora meu irmán, Miguel, que decía que antes só as abrían as casas no verán. E Sí. agora, pois, con o entroido, pois cada vez se ven máis a casas abertas durante estas datas. A verdade é que, nese sentido, está crecendo o entroido de Macedo, ou eso é o que a mí me parece, é que dá gusto cada vez que haxa máis xente nas aldeas.
Eu sobre iso quería preguntarche, porque claro, ao final o rural non é, incluso de Maceda, eso non é alleo pois ao despoboamento, que cada vez haxa menos xente, e claro, non sei se vos notades dun ano para outro, 2, 3 anos para outro, pois que en algunhas aldeas pode haber menos xente, que vos recibe menos xente, ou que en algunhas xa non quede ningún, ou así. Sí, desgraciadamente, pois sí, pois de ano a ano, pois botamos en falta, pois falta tal señor, tal señora, pero bueno, nos, nos temos que seguir para adiante, temos que seguir levando esa alegría aos que quedan, mientras quede unha sola persona nas aldeas, por ali vai pasar o felo seguro, Sí, sí, sí. seguro ademais. Sí, sí, sí. E ademais, vos estades algo tamén o que no núcleo urbano de Maceda, non tanto, pero estades, pero quero dicir, o recibimento, non digo que sexa malo, pero digamos que igual Sí, notades moito mellor ese recibimento nas aldeas que no propio núcleo urbano, non? no, é que é totalmente diferente. Sí que é verdad que últimamente pois foron aceptando, por así decir, máis a figura do felo, cada vez gusta máis, pero sí que é verdad que non ten nada que ver ca, co recibimento que nos fan nas aldeas. Non ten nada que ver. Eh, e logo, algo que tamén te quería preguntar, que, bueno, ti tamén o exemplo de eso, digamos, pero a xente nova aí de Maceda, todo o que é o Concello, segue a tradición de vestirse de felo, participa activamente, eso, pois, vestíndose como felo, ou é só a xente pois que lle ven de tradición de familia, ou como é iso? No, a xente que leva a tradición e que o leva, por así decirlo, na sangue, pois esa vai no facer si ou si. Si que é verdad que fai uns anos pois que era como un pouco moda. Pois todo o mundo quería vestirse de felo, eh, pero bueno, ahora sigue pasando, pero bueno, sí que é verdad que ahora os nenos desde pequeniños vístense, gustalle, os pais pois teñen máis facilidades e poden axudar a que eso sea favorable, é dicir, a xente nova o que se quere vestir pode o facer, antes era diferente, pero sí que é verdad que as familias que non o levan na sangue e lles gusta ou queren que o seu neno ou a súa nena se vista de felo, pois a verdade é que ten todas as portas abertas e sempre nunca tivemos ningún problema nese sentido, é dicir, pode ir vestida a nai ou o pai ou calquera membro da familia de disfrazado de outra cousa, levar ao neno que vai vestido de felo na man, sin ningún problema. En ese sentido, nós somos totalmente tolerables, por así decir. Sí, sí, sí. E algo que non te preguntei antes é que o que é a máscara de felo siga vendo aí na zona pois artesáns que as faga ou se alguén quere comezar a vestirse, quere se, onde consigue o traxe, a máscara e todo iso, como sería ese proceso? Sí, sigue podes, si queres vir a probar, pois podrías alquilar distintas casas que teñen a alquilar tanto chocas como traxe como carauta, ou se queres comprar, que xa é o seguinte nivel, pois poderías ir a falar con artesáns que hai de toda a vida ou algúns que están agora iniciándose que xa están cousas que dá gusto velas, pois non tería ningún problema, tanto en artesáns de carautas como despois no tema de traxes con costureiras, con modistas, que si que si tú encargas, pancho a medida. Sí. Pero digamos que eses artesáns, ou seja, que fan o que é a máscara e tal, fano para que se vai a vestir de felo, pero se unha persoa de fora, imagina que, quer decir, non as vende o público como tal, digamos, o sea, é para que se vai a No, vestir eso, de claro, eso tú tens que ir falar con ele e encargar e quero unha carauta para, pois, por exemplo, por o ano que ven ou
para dentro de 2 ou para o meu fillo, entón el faicho ou non xo fai, pero normalmente non hai problema. Nese Sí, sentido sí. non hai problema. E entrando, bueno, así, xa nas últimas preguntas, seguindo co tema este do despoboamento, como ves ti a existencia da figura do felo a medio ou longo prazo? Ti pensas que non corre perigo e que vai seguir existindo? Pode chegar un momento que a medio plazo que xa non? Home, eu penso que sí que a verdade é que hai un gran número de felos, tanto sábado como domingo de Entroido, e ademais no resto de todo o ano que se visten. Sí que é verdade que dependemos un pouco da xente das aldeas, porque Claro, o día que o despoboamento sea total e que xa non quede xente nas aldeas, pois o felo ao millor síguese vestindo, fai o mesmo recorrido, pero vai ser un pouco descafeinado ao final, porque a esencia é eso, de xogar, facer o trasno ca xente das aldeas. claro, claro. Entón, desaparecer non creo que desaparezca, pero sí que ao mellor pode chegar ao punto de que ao non ter con quen meterse, con quen xogar, pois que este descafeinado. Claro, claro, que ao final acabe indo polo núcleo urbano e perdería tamén parte da esencia, ao final. Exactamente. Preguntan, mira, por aquí, que lle gustaría resaltar tamén, bueno, o papel que xoga a muller nestes momentos, porque antigamente, polo sistema patriarcal non se vestían, non? Porque antes só se vestían os homes e os homes solteiros, creo, ou algo así. Yo somos solteiros, sí, eso agora mesmo é impensable, porque tanto mulleres como nenas como homes casados ahora é todo quen se queira vestir podese vestir. De feito, eu coñezo a mulleres que son de familia de felos e dá gusto velas ir de felo. Hai outras homes que pois non o levan na sangue ou levan menos tempo, pois Claro, nótese muitísima diferencia. Ao final, eso é o que falamos sempre, de vivilo, de leválo no sangue, de claro. eso. Porque hai, dicías ti que, quer decir, inda que esteas casado, podes seguir vestindo de felo, non? Non é como, por Sí, exemplo, claro, no Entroido de Cobres en Vilaboa, por exemplo, antes organizaban os homes solteiros, as mulleres organizaban outra parte do Entroido, pero claro, aínda a día de hoxe ti vas en madama ou galán nese Entroido ata que te casas. Unha vez que te cases, xa o deixas, pero no, o vosso caso non é así. no noso caso non é así. Antes sí, pero agora solteiros, casados, divorciados, separados, ahora é igual. Sí, sí, sí. E logo, unha pregunta que me pareceu así moi interesante, que tamén fixen os outros entroidos, e é que, bueno, sobre, especialmente comentara yo de Sande e de Cartelle, que como afecta a hora de dar a coñecer o vosso entroido estar nunha zona, digamos, onde tamén están os grandes entroidos máis turísticos, non? Digamos que está ese triángulo máxico aí que tamén é o que máis se promociona, pero fora deso estades moitísimos outros entroidos igual de vos, como vos afecta vos iso? Ou non vos afecta? Non, está claro que nos afecta. Ao final é unha desventaxa porque nós estamos como máis apartados, pero bueno, nós vemos que é nós sentimos que é un entroido precioso, que merece a pena vir a velo. Temos de vez en cando visitas de famosos que quedan encantados, que queren repetir. É dicir, nós eh, sempre que sempre que podemos, pois tratamos bueno, sempre que podemos, non sempre, tratamos a esa xente que nos ven a visitar, pois de maravilla. Queremos que disfrute o máximo posible, é dicir, nós despois o tema do triángulo máxico, pois nos aspiramos a que sea un cuadrado, pero facendo o máximo que podemos, é dicir, o que falábamos antes, de pois, ir a faladoiros, ir a medios de comunicación, ás xuntanzas que hai de entroidos, ás mascaradas que fan, por exemplo, os nosos veciños de Viana e Vilariño de Conso, é dicir, Sí. imos a todos os sitios nos que nos chaman, procuramos acudir para dar a coñecer o noso felo e que non se perda pois ese felo e que se recoñeza a nivel
a nivel, pois, a outros niveis que non sean o local, por así decirlo. De eso iba a te preguntar si este ano tedes confirmado ou non se vades ir a Mascarada Ibérica de marzo en Viana e Vilariño. Sí, en principio estamos invitados, veremos a ver se hai xente que se quere apuntar ou non, pero eu creo que sempre nos tratan moi ben e en principio sempre hai representantes na mascarada. Sí. E logo, bueno, xa falabas ti de eso, que falábamos, non? Que non tedes horarios fixos, nin un sitio fixo, pero que vos quixera ir ver esta fin de semana, que días saídes e dende que hora, máis ou menos? Pois o sábado e domingo, a partir das 9:30 sae o autobús da Plaza das Toldas de Maceda. Desde aí dirixes a primeira aldea, e despois vai facendo o recorrido que hai nos cartéis. Castro de Escuadro, Pías, San Tirso, etcétera. É dicir, pola mañá fais un percorrido, vais a comer outra vez a Maceda, e pois a tarde faise outro recorrido e acabas outra vez en Maceda. Depois o martes tamén poderíades ver os felos, porque van no desfile de Maceda van encabezando o desfile. Sí. E o sábado que saídes ali dende o centro para logo ir no autobús, por ali, mentras que estades polo centro, vades a moveros un pouco ou non? Ou simplemente punto? Sí. Como sempre hai que esperar así por os máis rezagados, pois por ali sempre hai xa os primeiros xogos, por así decirlo, as primeiras trasnadas por ali por a praza. E xa para rematar, quería preguntarche eso, pois, que vos queira seguir, se tedes redes, asociación, páxina ou así. Sí, temos unha páxina de Facebook que se chama Felos da Corga da Serra. E despois hai unha páxina web que, aunque non é nosa, non é propia, que é felosdemaceda.com, na que se recolle moi ben o que é o felo, ademais de ter imaxes, vídeos de cada ano, como unha hemeroteca, por así decirlo, de todo o que se vive cada ano. Vale, bueno, eu con isto, a verdad, xusto rematamos en tempo tamén, eu non teño máis preguntas, entón nada, antes de pasar agora a segunda parte, eso, nada, quería pois animar a xente pois a que vos coñeza tamén, que vai ali, e tamén pois a darvos as grazas tanto a ti personalmente como a asociación pois por participar destas xornadas, polo traballo que facedes tamén de visibilizar o entroido rural. Verémonos este fin de semana en Maceda e nada, eso, darche as grazas por estar hoxe aquí. Nada, grazas a ti por darnos a coñecer, por ser un altavoz para, sobre todo, as novas xeracións que están agora cas novas tecnoloxías, cas redes sociais, e que, nada, é un placer sempre estar ao servicio do felo para que siga para adiante. Pois nada, pois mil grazas e nada, eso, deixoche marchar xa e nos vamos comezar agora a segunda parte. Vale. Chao. Moitas gracias, chao. Bueno, vamos a comezar agora, vamos a ver, isto de aquí, voulle dar pasos a Manuel Gil, que é da Asociación Felos das 11 Parroquias. Aí estamos. Hola. Moi boa. Hola, boas. Moi ben, gracias. Bueno, vamos a seguir un pouco esta conversa. Eu vou intentar non repetir moitas preguntas para que a toda a xente que está conectada, que é bastante, que non se aburra, nin se lle faga repetitivo. Nada. Bueno, eu antes de nada quería preguntarche, ti és membro da Asociación Felos das 11 Parroquias, non quería preguntarche cando naceu esta asociación e con que obxectivos, non? Esta asociación naceu, pois, fará uns 8 anos, 8 ou 9 anos. Bueno, a nivel administrativo decidimos dun xeito xa formal rexistrarnos como asociación fai 3 anos, antes da pandemia, 3-4 anos. E, bueno, nós somos unha asociación cultural que non só nos centramos na figura do felo,
porque o felo non deixa de ser un persoaxe dun entroido. Si ben é certo que o entroido de Maceda sempre se fala do felo, o felo son máis cousas. E hai moito entroido que desapareceu. Quedou o persoaxe. E, de feito, prácticamente solo queda o persoaxe do felo e a figura do felo. Pero que era todo o que engloba un entroido, pois prácticamente desapareceu. Pero nós viñemos a aparecer, bueno, levamos moito tempo vestíndonos e tal, pois fai 8 ou 9 anos. Sobre eso vouche preguntar logo, pois sobre un pouco así o que falta agora respecto que había no entroido de antes, non? Pero antes de nada, unha pregunta que tamén fixen antes, que supoño que é similar, claro, a resposta vai ser a mesma, que é como organizades a saída do felo, pois esos días, lugares, etc. A ver, isto das saídas cambiou moito, sobre todo estes últimos anos. Si é certo que se salía despois, contan os vellos, que xa despois de Nadal se salía. Uns salín despois de Nadal, outros había que en zonas que esperaban o San Antonio, que é o 17 de xaneiro, porque era o patrón dun pobo que foi epicentro do entroido xinzo da costa, pero xa se empezaba a sair daquela época, antiguamente. Que pasa? Que antiguamente había moi poucos traxes. Entón, podías ver 3, 4, 5 felos e moitos traxes eran alugados. Non como ahora, que, por exemplo, este sábado pues, podes atopar con 150 felos. Entonces a cousa cambia, porque antes si ibas 2, 3 personas, 4 personas e si te metían nunha casa. Tomabas algo, bromeabas, metíaste cos veciños. Hoxe cambiou todo, non? Porque hoxe pues, igual vas cuadrillas de 15, de 20 e entonces pues cambiou moito. Pero bueno, xa che digo, desde un mes antes, desde cando empezan xa os domingos, fareleiro, corredoiro, o leiro, pois xa se empeza a salir, sobre todo os fins de semana, porque, bueno, nos encontramos cunha población flotante que, inda que as súas raíces están no concello de Maceda, pois un 80% pois vive fora dai. Entonces, sobre todo, esas saídas se centran os fins de semana. E ademais que antes, non sei se é así, supoño que sí, non? Que cando saían pola serra podían incluso pasarse días por aí fora, non? Quero dicir, e dormindo... Sí. Eu, bueno, teño un pai que ten 86 anos, que agora falla algo a cabeza, pero eles salían por a mañá e dormían nas palleiras. Claro. Bueno, aqueles traxes, polo menos estes nos anos 60, 70, xa estaban moi deteriorados e chegaban a dormir nas palleiras, incluso chegaban a por trapos vellos debaixo das chocas e colchas porque amortiguar, porque estaban moi cansos. E algo que se perdeu, que era moi típico, era que nas tabernas dos povos, que daquelas había moitas tabernas en todas as parroquias, facíanlles un ponche para darlle forza, con ovos, coñá, leite, pois lles preparaban un ponche para que beberan e tuveran forzas para seguir turrando das chocas. Sí, era así. Tamén era certo que eran povos cheos de vida, cheos de mocidade, cheos de xente. A xente non é que vivira no rural, é que vivía do rural. Todo o mundo tiña as vacas debaixo da casa, bueno, había vida, había moita xente nova e aquelo invitaba pois a eso, a estar de troula pois todo o día. Din por aquí, entendo que o que te referistes ti, a base de viño con ovos, claro, o ponche. Con ponche, con leite, coñá. Deixouse de facer. Eu fai 20 ou 20 anos acórdome na parroquia de Teoira que chegamos e nun bar se nos tiñan preparado unha xarra de ponche. Pero era para eso, para que tú seguiras, porque estabas canso de andar de pé, de misturar bebidas, de tal, e a verdade que dá forza, funciona eso do ponche, dá forza. Eu nunca probei, así a priori non sei como saberá eso, pero... Sí, porque andabas de aldea en aldea, hoxe xa se vai muitas veces nos coches, pero antes sí que andaban e dormían nas palleiras e bueno, era
era outra vida, é outra historia. Sí, sí. E houbo algún momento no que o Felo deixara de sair por as aldeas? Sabedes No, algo? eu penso que non deixou de sair nunca. Si é certo que o que é o Felo, a ver, porque o Felo volvemos a un persoaxe. Eu creo que cando se empezou a perder o Entroido, que se perdeu, porque é importante decir que o Entroido, como se entendía antes, o ciclo de Entroido perdeuse os fiadeiros, perdeuse os reinados, perdeuse o testamento do burro, na serra había testamento do burro, había as mademitas, os reinados, que era moi bonito, eso todo perdeuse, quedou a figura do Felo. Cando se empezou a perder? Pois eu, polo que lle escoito falar a miña nai, a xente nos anos finales dos 60, 70, 80, que a migración. Houve unha migración moi forte, moita xente nova, povos inteiros que se foron a Francia, a Suiza, a Alemania, ao País Vasco. A migración fíxolle moito daño ao Entroido. E houve aí, por non sei, uns anos oscuros, 70, 80, a finales do 90 xa empeza a remontar, pero houve aí uns 15, 20 anos onde se perdeu o Entroido e se perdeu transmisión oral, se perdeu moita transmisión oral. Hai moita xente nova e non tan nova que non sabe, que nunca escoitou falar dos reinados, por exemplo. Entonces, si é certo que a figura do Felo está recuperada, pero o Entroido, como se entendía antes no rural, no que é na falda da serra, perdeuse. Temos un rito, temos o rito do Felo de sair, de ir polos povos e tal, pero ese ciclo tan completo como había antes dun domingo corredoiro, de ver os rapaces cos toxos arnaos, coa colleiras, cas berzas e ese tal, eso perdeuse moito. Moito unha porque non existe esa sociedade xa, e temos que aceptar. Claro. Esa sociedade rural que moitas veces añoramos e que todo o mundo temos ese discurso, é que antes o Entroido, é que ahora perdeuse, é que ahora non se fai, é que non se pode volver ao de antes porque o de antes non existe nin vai volver. Sí. Entonces, tampouco se trata de reproducir escenas de Entroido de fai 40, 50 anos, porque entonces volveríamos ao teatro. E non se trata de eso, trátase de aceptar que a sociedade mudou, hai que nos pode gustar ou non, pero mudou, que aquela sociedade non existe, aquela sociedade da xente que vivía da labranza, que tiña as vacas debaixo da casa, eso xa non existe, e algo que como falaba o compañeiro antes, que nos fai dano, que é a despoboación. A despoboación é o problema máis grande que teñen os entornos rurais, e o de Maceda non é menos. Claro. Sí. No, aparte, xusto do que comentabas, o sea, conservades todo, o que, por exemplo, manteñen en boa parte, enlaza todo o tema do testamento do burro e tal, vos tamén o tiñades todo ese ciclo completo, pero digamos aquí que... perdeuse todo, perdeuse. Aquí está perdido. Podes escoitar a xente por riba dos 70 anos falar deso, había fiadeiros, e hai un recorte dun período que hai nos anos 40, así, donde unhas mozas do pobo de Castro, pois nun fiadeiro de Entroido, foron levadas ao cuartel da Guardia Civil e tal, porque estaban nun fiadeiro de Entroido, pero aquí perdeuse, e iso temos que aceptar. É importante saber que temos a figura do Entroido. Ahora recuperouse o da Amarela, bueno, xogos que había antes nas aldeas e tal, levouse a Maceda porque nos povos non hai xente. É que hai que aceptalo. Nos povos non hai xente, e de un ano que pasa cara a outro, pois vemos que se poden quedar 3, 4 veciños e que a ver, pero reciben cas portas abertas cunha ilusión tremenda, pero que a figura do Felo queda, pero que o ciclo do Entroido pois perdeuse. Sí. Seguimos comendo grelos ca cachucha, eso é moi importante, seguimos con esas cousas, pero sí se perdeu moito, xa hai que aceptalo. Sí. Aparte, claro, incluso hai cuestións como o testamento do burro que podes chegar en algún momento igual a recuperar, pero hai outras cousas que non, porque claro, é o que distí, se non hai esa vida, non hai esa xente, hai certos procesos, certas tradicións que é imposible de desenvolver, claro. E máis un xeito natural, se non é teatralizado. Claro, igual que, por exemplo,
e non se trata de comparar, igual que Laza, por exemplo, é unha especie de vila-pobo, está aí en un intermedio que non sabes, nin é vila grande, nin é pobo, e aí se conservou o que é o que se entroide por un entroido rural que había máis acelerar era na falda da serra de Samamede, e non hai núcleos de población potentes, entonces calquer veciño pois facía un testamento, ou había moitos veciños que facían un testamento. Eso é imposible porque xa non é un testamento onde se facías unha crítica aos veciños, xa non existen veciños, non se perdeu a complicidade, o de interactuar ao longo do ano entre veciños, porque non hai veciños. Podería facerse? Pois probablemente se poda facer, ao millor, sí, pero non deixa de ser unha interpretación. Claro. Sí. Me comentan por aquí sobre o que comentabas antes o Ponche, que era como unha especie de Red Bull antiga, di por aquí o me das chocas, eu só probei un ano ese Ponche, é certo que dá forza, pero tamén hai que botarlle peito para bebelo. Sí, a ver, é certo que a ver, é hipercalórico, ten alcohol, pero bueno, eran as vitaminas de antes. Pero, bueno, tamén o queimas, porque andar cas chocas todo o día por aí queimas todo, é certo. Pero, bueno, era o seu que tocaba nese momento. Sí. E como, eso, que a mesma pregunta que fixen antes co anterior compañeiro, como vivides vos o recibimento nas aldeas, aínda a día de hoxe? Home, é unha alegría, a ver, nós salimos tamén por Maceda, por a vila, porque hoxe Maceda, 80% da xente que vive de Maceda é xente que veu das aldeas. Maceda nútrese de veciños que veñen das aldeas, pero é certo que o contexto do felo son os povos, e a xente, sobre todo maior, que o viviu de nenos, é a xente que mellor se sabe comportar, porque, sobre todo, se vas cuadrillas pequenas de 2 ou 3, te convidan a entrar na casa. Que o bonito, que é algo que ahora xa non se fai, porque ahora, claro, este sábado vamos ir 400.000, é imposible entrar nunha casa. O bonito era entrar á casa. O bonito era entrar á casa, falar con eles, quitar a carauta, bromear un pouco con eles, tomar unha copa de licor, botar unhas risas, picar algo. Eso é moi bonito. E a xente de antes sabía moi ben, porque o felo non ten sentido sin a outra parte, sin os veciños. É tan importante os veciños como o felo, porque é moi importante saber entender o felo e saber comportarse co felo. A xente sabe levar moi ben a broma, e sabe aguantar, e iso hoxe que vivimos nun mundo tan políticamente correcto que onde todo molesta, a xente de antes e sobre todo a xente maior e sobre todo a xente dos nosos povos sabe levar moi ben a broma e moi ben o entroido. E iso é moi importante, saber levar a broma e o entroido. Din por aquí, escaparlle co burro ou ca segadora. A min é que lembrame isto, cando eu, son de Pontevedra, pero estuve vivindo en Vigo, cando en Vigo recuperaron o merdeiro, o mal que tomaba a xente a actitude do merdeiro, que era así tamén moi trasno, como sodes os felos, non? Quero dicir, e a xente tomaba moi mal, incluso poñerse violentos, non? Claro, eso é algo que non sucede aí. Sí, a ver, é que hoxe descontextualízase todo, pero que os entroidos rurais, digo a palabra, son rurais e teñen o seu contexto. E teñen o seu contexto e é importantísimo coidar ese contexto porque sin a outra parte, o que che dicía antes, non ten sentido a figura. É dicir, se non interactúas e a persona que te recibe non te entende, pois te sintes fora de lugar e un ser extraño. Entonces, o bo é que te entendan e que te comprendan e que te sigan a corriente. Eso é máis bonito e eso sigue se dando. E ven xente por detrás que, bueno, xa che digo menos, porque cada vez hai menos xente que o entende e o respetas. Pero é moi bonito. Ese
ese punto de entroido, de bromear, de que che cambia o chic na cabeza, ese punto de saber levar a broma, de entroidar, de estar de entroido, eso é moi importante para entender o Felo. Ademais, quen lle gusta, encántalle que veña o Felo a facer aí contigo, a tal, meterse. Sí. O Felo, os personaxes é moi bonito. Sentir as chocas de un pobo a outro é unha cousa moi bonita, moi bonita. Se che gusta, pois é un espectáculo. É un espectáculo velo. A pena eso. Insistimos moito neso porque notamos que os povos que se nos van para baixo dun ano cara a outro. Claro. E logo un tema que quería tocar contigo é, a baixada amarela, que está collendo cada vez máis forza, que se recuperou hai uns anos. Eu quería saber cando e como foi ese proceso de recuperación, se existe, quer decir, algún tipo de documentación antiga ou como foi todo iso? No, a ver, nos escoitáramos, sobre todo un compañeiro, o que é o presidente da nosa asociación, que lle gusta, bueno, vive ali, está ali todo o ano, ten animales, é un home que se pasa todo o ano, José María Parente Gómez, que lle mando un abrazo, pois é un apasionado do entroido, pero apasionado de verdad. Pois é unha persona pois, que fala moito ca xente. E bueno, eu tamén de escoitar a algunha persona, pero eles tiña escoitado eso e atopou, non sei en que pobo foi, non foi, creo que foi na parroquia de Valderei, atoparon a vaca. E entonces unha vez que atoparon, pois que a debe ter por na casa, mellor dito, pois decidimos que era o momento de recuperalo. Porque sabíamos que, igual que sabemos que houve reinados e había testamento do burro, o ter encontrado a ese que encontrou o que era nunha finca detrás dunha casa entre as silvas ali media podre, pois decidimos que era o momento de dicir, pois ahora sí que non temos disculpa, ahora témolo que recuperar. Que pasa? Que non había vecinos aí. Entonces, claro, se non tes con que xugar, entonces empezamos a recuperalo pois en Maceda, porque xa che digo, 90% da xente que vivimos en Maceda ou viven en Maceda, os nosos pais son dali, ou temos casa na serra. E empezamos pois sin querer. Un ano salimos de carallada, restaurámola algo, salimos 20 ou 30 de Maceda. E o ano seguinte éramos 40, e o seguinte 50, e o seguinte 100. E con isto das redes sociales, pues empezou e empezou a medrar. Pero foi como empezou, porque apareceu esa vaca. Atopámola, sabíamos do conto, pero nunca nos dera por recuperala. E unha vez que a atopamos, dixemos, pois ahora non temos disculpa. Ahora temos a verdade, porque sí é certo que había, porque a encontramos. E foi cando decidimos dar un paso cara adiante. E ten o seu sentido porque é común en todos os entroides case unha amarela, unha morena ou así, ou seja, non é algo... No, a ver, non hai xente, bueno, pues nos ten dito de todo, de que si copiamos, de que si non copiamos, nada, é totalmente... Bueno, non facemos caso a esas cousas. Bueno, é un nome moi típico das vacas amarela. Amarela ali se chama moito amarelas Italia. Entonces, puxémoslle, bueno, como chamamos? Pois amarela, porque estábamos ali e dicemos, pois amarela, a vaca é amarela, porque non sei, gustounos ese nome e yo puxemos. Pero sí foi que, certo, xa chigo, o motivo de que o recuperamos foi que a encontramos e levábamos tempo con ganas de... Foi o que nos deu o impulso de encontrala. Ese señor tuvo o detalle de regalárnosla, o que lle agradecemos que nos la regalara. E hai fotos dela ou algo? Sí, a ten aí na casa. Un día ves por Maceda e xa enseñamos. Vale. Pero non teño aquí fotos. E nada, pois decidimos... É certo, o levamos a Maceda. É certo, porque, a ver, nós estamos nunha fase que entre nós e no pobo xenera moito debate. Bueno, debate... A ver, nós creemos que por eso nos chamamos 12 parroquias. Maceda ten 12 parroquias e nos pues, creamos a asociación para integrar. Porque Maceda Vila tamén tiña un gran entroido, Non tiña o Felo, era certo que o Felo era da serra,
pero Maceda sempre foi unha vila de moito entroido. Tiña un personaxe que se perdeu, que era o Cinseiro, que eu vin fotos dese persoaxe que se perderon. Había unha profesora que fixera unha recuperación cos nenos das escolas e tiña unha base documental do que eran os entroidos, e de Maceda foi ela que me dixo que había ese persoaxe, que era estudiosa do entroido. E Maceda ten un entroido tuvo un entroido, é certo, máis de disfraz, pero tiña un entroido tamén moi divertido, e tamén a nosotros, pues nos sentimos de Maceda e queríamos integrar e un pouco pois adaptar aos novos tempos, sin perder a esencia. Igual que hoxe vamos de Felos a Maceda, pois tamén, pues decidimos con a Amarela, queríamos que o marco onde había que volver con ese persoaxe, pois era Maceda Vila. E por eso facemos en Maceda. E logo xa foi iniciativa da xente, pois, o de que leven esas máscaras máis primitivas, o lume, A ver, eso foi, se nos foi é algo que, bueno, sí é certo que antes collías cousas de animales mortos e tal, pero ahora se puxo de moda. E, claro, tamén é certo que vivimos nun mundo donde se confunde, o enxebrismo, se confunde co entroido. Esas máscaras que collen ahora de felo e lle poñen uns cornos, pois se unha fai outro, e agora pois hai... Pero, esa non era a máscara típica do entroido da Lini, moito menos. Eso dos cornos ni nada. É algo destas cousas que aparecen, que surgen, que non das controlado e que non lle podes prohibir a ninguén. Sí, e todo o tema, que convidades aí tamén, non? Un folión ou algo así de Portugal, creo sí, que, non? Un pouco para darlle un pouco de colorido e tal, invitamos a un folión, un pouco para animar as rúas, tamén hai charangas antes, e festa, porque, tamén non nos gusta moito o felo, pero tamén nos gusta disfrazar. Gustanos chegar, salir da casa, por exemplo, mañá salimos, convidamos a todos a que mañá pola tarde se pasen por Maceda, que facemos a subida dos carros e non vamos de felos, vamos de vestidos, con roupa bella, con pelucas, pues un pouco con música, un pouco pois polo pobo pois facer entroido, porque non todo é felo. O entroido son máis cousas que o felo. Entonces tamén non queremos esa faceta, esa área, abandonala. Algo que se facía antes, que se perdeu, que era moito o de tizarnos, o de pintarnos. Que chegabas a un pobo, te aparecían os mozos ou as mulleres e te collían por detrás e te pintaban todo. Pois esas cousas que se perderon. Queremos recuperar tamén as mademitas, eso de vestirte, de tapar a cara, de entrar a un sitio e estar aí media hora investigando quen pode ser, quen non pode ser. Eso era moi noso, era moi típico, moi rural, de unha persona que ao mellor metía unha barriga postiza, tapaba a cara, e quen é ou quen non é, metíase contigo e botabas ali 2 horas cavilando quen podía ser. Esas cousas se perderon e esas cousas son tan importantes. A filosofía do entroido é tan importante como o propio personaxe do felo, aunque parezca, quizá non ten ese atractivo, pero é moi importante non perder a esencia de entender o entroido. E iso nós tamén estamos intentando traballar moito ese campo. Sí, é moi interesante, xusto nestas xornadas, as persoas antropólogas que convidamos, investigadores e tal, tamén tiraban moito deso, de que queda moi bonito cando recuperas un entroido de a máscara, a figura principal, pero alrededor de eso hai moitísimo máis que o que lle dan contexto a esa figura e tal, non? Quero dicir, e eso é as marelas, as vellas que en vez ves como eles as estudan e teñen conexións con esas figuras mitolóxicas e tal, osos nalgún sitio, quero dicir, non é só a figura principal, é todo o que hai alrededor. Todo o contexto. Eso é moi importante recuperalo, porque ao final, fíxate, o que máis nós somos 45 socios máis amigos, pois igual somos uns 50 ou 60. E o que máis debate nos crea é non intentar crear do felo e da baixada amarela un espectáculo, un performance que lle chaman agora.
porque nós o que non queremos é que isto que nos convertir isto en un teatro. Claro. Non sei se me entendes. Sí, tú vas, hoxe, por exemplo, recibimos que nos encanta que nos escriba a xente e que nos manden correos e whatsapps, a que hora salides, a que hora vais a Marela, cando acaba, por onde ides, e moitas veces damos en marca un pouco de engridos ou de soberbios, e para nada eso, porque, a ver, o entroido non ten hora, sabes? Nós o mellor saímos e nos abres tú a casa e nos pomos a parolear contigo e botamos unha hora. Claro, sí. E non queremos ter esa obriga de facer unha representación, de dicir, isto empeza a 7 e termina a 10, porque non queremos que a xente veña a ver un teatro a Maceda, queremos que a xente veña de entroido, que te poñas unha roupa bella, que te poñas unha perruca e que veñas a entroidar, a bromear, a pararte, a vir sin presa. E temos medo porque a veces que se nos escapa dar máis o tema e dicimos, que estamos facendo? Estamos facendo ben, estamos facendo mal, porque o importante, insisto, é recuperar a gracia do entroido, que tú salgas unha mañá cunha peluca, que te metas cun amigo, que botes unhas risas e que chegues a súa casa e que te meta a comer un chourizo, que te poña unha copa de licor café e sin querer se veña por detrás e que te pinte, sabes? Sí. Recuperar eso, ese estado mental que é eses 4 días de baixarte do mundo e dicir, estou de entroido, non sei o que pasa no mundo. E ademais que é a gracia e o que o fai distinto, se ao final a convertimos nun espectáculo, nun carnaval, digamos, non nun entroido, claro. Perderíamos algo que é único. Entón, claro, é importante o que ti comentes, moi importante, porque polo menos a que nos gusta, nos apaixoa o entroido, gústanos por eso, polo que é distinto, polo que é tradicional e tal, non? Se queremos facer un carnaval, pois para eso xa tes Ourense ou tes Vigo ou o que sexa. Claro. Sí, a ver, que a nos merecenos todos os respetos do mundo pues calquer tipo de expresión carnavalesca, entroideira, nos merece. Non se trata nin que isto sea mellor nin peor. Sí. Simplemente se trata de non perder o intangible, claro. O que non se ve, o que se respira, o que se palpa. Cando chegas a un pobo, por exemplo, eu eso solo viví en Laza, ¿no? Que chegas a un pobo e ves que se para o mundo 5 días, que ves que todo o mundo sale da casa, non ves a nada, pero ves todo, ves? Sabes que todo o mundo está de entroido. E iso que queremos non recuperar, o intangible. Non queremos copiar nada. Queremos copiar o estar de entroido, o vivir o entroido, ou saber levar a broma, botar unhas risas, porte unha bata, un home, un pantalón, unha muller, ou un bigote, sabes? Un pouco recuperar cousas moi sencillas que era antes. Estabas dentro e poñote unha berza na cabeza. Claro. Hai que recuperar eso é o que queremos recuperar. Sí, non tens que ir aí con un traxe de superhéroe. Non tens que hacerte de pirata ni de Spiderman. Non é necesario. É necesario que tú cambies o chico. Claro. Sí. E continuando, eu quería, quero dicir, se dende a asociación desenvolveres outro tipo de actividades dentro do entroido ou non, a máis o que dixeches. A ver, estamos traballando, que tamén nos costa algunha crítica e tal. Estamos intentando mellorar a forma de vestir dos felos, que non se deturpe. É certo que estes anos, creo que todos contribuímos, non se trata de capitalizar nadie ao tema do felo, pero que estamos contribuindo a que cada vez se vista mellor, se salga mellor. Intentar un pouco, nós escoitábamos sempre o discurso, a mí me apasiona o felo, a mí me encanta o felo, vale, pero non é suficiente eso. Suficiente é coidar a súa figura, saber que un non pode facer o que lle dá gana. Un non é dono do felo, nadie somos dono do felo. Tú podes facer como persona, suxeto individual, facer o que che dá gana, pero tú cando levas o felo non podes facer o que che dá gana, porque te mira a xente e porque hai cousas que son innegociables, non? Intentar, pois non salir cunha chiruca,
por exemplo, intentar Sí. non salir cun pantalón roto, bueno, pois esos detalles sí que estamos intentando correxilos, intentando convencer a xente que a recuperación pasa por dignificar a súa figura e respetala. Claro. Sí, eso moi E moi bueno, interesante. queremos tamén, e sería, estamos traballando, intentando, a ver se para ano podemos facer, recuperar os reinados. Os reinados Pois será algo moi bonito e polo menos intentar facer un reinado. sí, pois moi interesante, nin por aquí diferenciar entre o do carnaval e é así, o sea que o que fai distinto a estas cousas é que estes son entroidos que non son carnavais, sobre o que facedes é moi interesante porque é outro xeito de dignificar a figura, de intentar mantela o máis auténtica, non, o máis como era antes, non, posible, corrixir certas cousas, que está ben, que non pasa nada, non? Claro, a ver, que moitas veces cando falamos de recuperar, pensamos que queremos significar ou recrear como se vivía os nosos avós, os nosos pais, o entroido de antes. E eu creo que ese non é o camiño, porque intentar non ten sentido que nos intentemos recuperar o entroido, me refiro a recuperar o que é a forma de o que facían eles fai 40 anos, porque esa sociedade xa non existe. Claro. Entonces, intentar copiar algo que non existe, pois non nos vai levar a nada. Temos que aceptar que os tempos mudaron, vivimos en un mundo moito máis globalizado, os entroidos xa non é algo de rebeldía que está prohibido, ou se son elementos culturais, elementos que moitas veces, e nós, sobre todo na provincia, estamos falando de Ourense, que a nivel europeo é das provincias demográficamente máis despoboadas, moi deprimidas económicamente, e hai que ser conscientes que os centros rurales son motores económicos en días puntuales para vilas. En vilas onde apenas existe comercio, só existe hostelería, pois é un motor económico para Xinzo, para Verín, para Ourense cidade, para Maceda, e iso temos que aceptar. Temos que aceptar que os tempos cambiaron. Pues sí. E hai que aceptalo. E estar sempre na ignoranza. É que antes tal, e agora tal, e agora antes nada. Bueno, sí, está ben. Antes era dunha forma, quizá temos unha imaxe moi bucólica e máis bonito, seguro que era máis bonito, pero a vida tamén era moito máis dura. Sí. Entonces era unha vida que tampouco, a ver, non podemos intentar recuperar nin añorar. E temos que aceptar que temos que ter un entroido con identidade propia, singular, que non perda as nosas esencias e contextualizalo no mundo que vivimos, no mundo actual. Eso é así. Sí, creo que ninguén querería vivir como vivían aí 70, 80, 100 anos. 80 anos, exactamente. Pero eso claro, así. Aí creo que quizáis van intentar buscar equilibrio para que o que tedes non se convirta nunha festa, nun botellón, nun descontrol total, que é algo que, por desgraza, pasa moito nas nosas festas aquí históricas, tradicionais e tal, entón intentar buscar ese equilibrio, non? Sí, no, isto é un debate que está aí. Nós o falamos. É dicir, en como medimos, eu que son bastante cuadriculado e que son moi desermosa aquí na nosa asociación, eu sempre yo digo, como se mide o éxito dun entroido? Por o número de persoas que che veñen ou polo ben que o pasamos nos? Eu sempre digo que non podemos, é dicir, o éxito do sábado non pode ser porque veñan 3.000 persoas a Maceda. O éxito do sábado, que é o do sábado, o que a nós nos produce satisfacción, é ver que hai moita xente de Maceda, que os seus pais eran daí, os seus avós, que xa venderon as casas, xa non veñen pola vila, de repente volveron a Maceda. E volven a Maceda. E volve a xente que era de Maceda. E volve a entroidar, e intentar pasalo ben. Para nós o éxito é que se volva a interactuar entre veciños, que se volvan a abrir as casas, que tomes unha caña con un amigo, unha copa de licor, que te pinte, que te vistas con el, sabes? Eso é éxito de entroido.
E temos ese debate, e ese debate porque, claro, é moi fácil falar como falo eu, pero tamén non lle podes por portas aos entroidos, porque nós somos os primeiros que viaxamos, que nos gusta conocer outras costumes, outras culturas, eso algo que é así, e que nos parece moi bonito que nos veñan a visitar. Intentar buscar o equilibrio, pois neso andamos, pero imagino que como a nós, pois lles pasará en Laza, lles pasará en Verín, lles pasará en moitos povos, que hai que buscar un equilibrio, pero que tampouco hai que renegar do outro, é dicir, hai que aceptar que os seus entroidos son motores económicos para as vilas. Sí, no, está claro, intentar buscar o equilibrio, pois por unha parte que lle beneficia a esa zona, que lle aporte, claro, que sirva para visibilizarse, pero a vez, claro, que non se vai a man. Eu teño ido, levo moitísimos anos indo en Entroido de Ourense, e hai algúns nos que xa se convertiu nunha masificación tan grande, nun botellón tan grande, que che quita, quer decir, ganas de ir, non porque ese entroido non sirva para nada, que son fermosísimos, senón que é imposible de estar ali, é incómodo, hai bota moita xente que tiña interese nel e fixa xente pois que igual non lle interesa as súas figuras ou todo o que hai alrededor, máis pois que ir ali de festa, non? Entón, claro, buscar ese equilibrio é complicado. Eu o ano pasado fun, creo que foi o domingo pola mañá, o entroido de Ríos, que teñen aí a figura do Bellarón e todo iso, e era xente dali e o recibimento foi fantástico, eso que diste, portas abertas, pero eles tamén se din nós isto con un límite, non queremos que se masifique. Entón, claro, outro día nos lo decían en Manzaneda tamén, aí está o debate, non? Bueno, o debate non, a dificultade de como... Claro, de porlle límites. Claro. A ver, é complicado, é complicado. Si é certo que estamos vivindo un boom de resurdimento dos entroidos. É dicir, si fai 15, 20 anos en Ourense só escoitaba falar, bueno, os de Manzaneda, Verín, Xinzo, Laza. E, bueno, pouco máis o que era. Hoxe, pois hai, afortunadamente, que a cosa máis bonita, se están recuperando figuras de entroidos. Por lo menos rituais, que, bueno, pois que se fan os domingos, que é cando poden volver os veciños e tal, pequenos rituais, se non os 4 días do entroido, pois un día señalado, un sábado, un domingo de entroido, que se recupera pois un ritual. E iso é maravilloso. Unha, porque recuperas a nosa cultura. Outra, porque nos identificamos ca nosa cultura. E se algo carece Galicia é de orgullo do noso, de que nunca lle damos valor ao noso. Valoramos máis o de fora que o do noso. E isto pues, nos sube a autoestima. E a mí nós nos parece maravilloso este resurdir que hai dos entroidos rurais. Pero, bueno, eu creo que é un debate que se vai a dar, que o tenemos que capear como saibamos e intentar cuidalo e tamén aceptalo en maior ou menor medida. No, e esa diversidade ao final tamén fai que pois moita xente opte a ir a outro, reparte un pouco máis a xente. Eu, por exemplo, sí que intento pois ir cada ano a coñecer algúns novos velos, pero eu creo que o trasfondo fundamental é que quen vaya saiba a donde vai e o que ten que facer. Eu creo que si eso cada vez máis xente o entende, vai axudar moitísimo a todo este debate, que ti vayas e saibas que non podes tirarlle un farrapo a un peliqueiro, empurrar un felo, manchalos ou dende cuestións tan básicas, non? Como ir ver os felos, ir a coller a comida que lle poñen os felos, o sea, quer dicir, se ti sabes a donde vas, eu creo que eso é un paso que é moi de grande, non? Moi grande. Sí, a ver, claro, lógicamente é algo que porque son cosas que son novas, é dicir, tú antes ibas a un pobo de felo e non tiñas que explicar nada. Claro. Porque todo o mundo sabe o que ten que facer e o que é o felo. Pois se ven xente que ven con todo o respeto e con todo, pois claro, pois tampouco teñen culpa de non saber como... Claro. Pero eu creo que polo xeral a xente que se porta ben. A ver, pode haber casos puntuales, porque... A gran maioría. Sí, pero a xente que lles gusta os entroidos rurais e que se move estes días por toda a provincia, neste caso eu que son da provincia de Ourense, que se moven pola provincia de Ourense, son xente con unha sensibilidade, que son xente que ten moito respeto
e son, polo xeral, eu atrevería a dicir que un 95% son xente moi respetuosa, Sí, porque a nós, totalmente. bueno, as visitas que recibimos e correos que nos manda a xente, é xente moi respetuosa e moi curiosa e con ganas de saber e de escoitar. Pasa que ás veces un fai máis ruido que mil, pero quero dicir, a gran maioría é así. Nos levamos estes días recibindo mensaxes e xente que che pregunta quere ir este entroido e con quen podo falar, porque quero saber a onde vou, como fan, tal, o sea, quero dicir, a xente ten moita sensibilidade co tema Sí. e eso é moi, eu creo que eso é moi bo. É moi importante, sí, hombre, que despois, bueno, pues hai alguén que se va de madre porque bebe ou tal, ou que tal, pero bueno, eso pasa en cualquier festa donde tal. Sí. Pero a verdade é que a xente, a nos, a verdade é que nos encanta que veña a xente a vernos, e xa te digo, a experiencia que temos, eu creo que aí estamos todos os grupos de xente de Maceda de acordos que a xente é bastante moi respetuosa con todo. Sí, aí non temos nada que engadir porque estamos sempre, nunca tuvemos así problemas. Sí, eso é importante. Eu quería preguntarte tamén se conservades máscaras e felo antigas e as que usades se se van herdando ou foronse facendo novas ou, bueno, esas dúas cousas. A ver, máscaras antiguas non en propiedade non. Hai dúas máscaras que hai en Xinzo que teñen 100 anos. E eran, nos empezamos, por exemplo, cando empezamos nos a recuperalas, nos empezamos a pintalas de blanco porque esas eran blancas. E creo que son as dúas máscaras, bueno, unha ten unha figura dun gaiteiro, e outra, pois, tiña así a ponte de Ourense. É curioso porque as dúas máis antiguas e ninguna ten figura de animales. É curioso, é unha cousa curiosa. Pero son as máis antigas. Despois si hubo aí uns anos, xa digo, que había un home que morreu, Manolo, de Vilar de Cas, que as facía. Había... Oxa hai unha persoa, un señor de Castro, que vive en Maceda, que é a que non las fai a nós, que as fai para nós fainolas moi ben, e que, bueno, aparte é unha persona que é do epicentro do felo de Castro de Escuadro, e que, bueno, o seu fillo está con nós na asociación, que é un gran gaiteiro, José, que lle mando un saludo, e é o que nos está facendo as carautas a nós. Pero máis bellas que teñamos, que saibamos nós, estas deben estar polos 90, 100 anos. Tenas un home en Xinzo da Costa. Nós temos aí en Instagram e en Facebook con unhas fotos delas, e eran máis redondas, é certo, que ainda onte vendo unhas fotos de unhos peliqueiros de Laza, vía que tamén eran moi redondas, moi parecidas ás arbellas nosas, moi parecidas. O que é carauta, a cara moi redonda e blanca. Incluso había un comentario que dicía que tamén tiña un gaiteiro dibuixado. Pero en nós ahora estamos facendo todas blancas, recuperando a cor que desas. Sí. As estamos facendo todas blancas. E algo que non te preguntei antes é que ti, cantos anos levas vestindo de felo e que diferencia ves de cando comezaches ata a actualidade? Eu non levo... A ver, eu teño 53 anos, empecé a vestir con 27, eu empecé tarde. Cousa que empecé tarde, foi tamén pillamos eses anos donde apenas había moitos felos, vías felos de pequeno, 5 ou 6 felos que viñan a Maceda a vez en cando e tal, pero despois empezou por un amigo e por a miña nai. Por a miña nai que lle gustaba moito felo, e o meu pai tamén se vestira de mozo de felo, aparte vestiuse moitos anos, porque o meu pai para aquelas casouse de vello, casouse con 31 anos, entonces vestiuse moitos anos. E foi como empecé. Eu levo desde o 96 vestíndome por aí. Ano 96. E incluso eso, xa, dende os anos 90, ti notas diferencias a máis do que pode ser a falta cada vez máis xente nas aldeas, ves? Ou algunha diferencia? Hombre, a ver, eu en eso insisto moito. O que che marca a diferencia do entroido é a xente. Claro. A xente.
Eu acórdome de ir co meu pai por o pobo da miña nai, por Carguizoi, onde se celebrou un fiadeiro, e as mulleres de Carguizoi, porque o meu pai é unha persona que levaba moi ben a broma e que le gustaba moito a festa, esperala escondido para pintar a cara. E hoxe non o ves. E iba con ele, íbamos ver a miña avoa, e eu era un neno, e asustárame porque o colleron e o meteron contra unha porta dunha palleira e o pintaron todo de negro. Entendes? E eses detalles, é dicir, o que máis cambiou é que non hai xente. Ese é o que te cambia. É dicir, é que é importantísimo que haxa xente. É o fundamental do Entroido. E a vida das aldeas. E cada vez hai menos vidas das aldeas. E as aldeas, pois, te encontres cunha media de idade de 70, 80 anos, donde a xente, a ver, se agradece moito, pero claro, esta xente, pois, xente con, pois, que ten enfermedades ou que está de luto, e claro, desapareceu, claro, quen ten humor, quen ten a vida, quen ten a forza é a xente nova. E hoxe non hai xente nova. Entonces, o gran problema, e que levo insistindo esta media hora que le vamos falando, o gran problema dos entroidos rurales, según a miña forma de ver, é a despobación do rural. Sí. É dicir, o que é o persoaxe do felo non se vai a perder, ni de unha pantalla, ni de... Bueno, unha pantalla é unha vila máis grande, dun peliqueiro, das bonitas de Sande. O gran problema é que desaparezca a vida nos povos. Claro. Ese é o gran problema do entroido. Porque é fundamental. É o contexto. Sí, totalmente de acordo, e claro, e revertir eso é moi complicado, porque ademais... Eso é complicado, ou por non dicir imposible. A vida rural desaparece, tal como a tiñamos concebida en Galicia fai 30, 40 anos, claro. Desaparece, hai que aceptalo e hai que contextualizalo. Bueno, quizá non sea tan romántico nin tan bonito como antes o entroido, pero hai que aceptalo. Hai que aceptalo, que os tempos cambiaron. Sí, totalmente de acordo. Logo unha pregunta que te quería facer, algo que, bueno, xa así falamos un pouquiño, e ese, pensas que eso, o entroido de Maceda pode sufrir a masificación como xa sufriron outros entroidos, ou pola contra, pensas eso, que eses entroidos masificados están valeirando moito Maceda, ou que realmente se pode chegar a un equilibrio? Como vedes isto? Xa que está eu acórdome fai 30 anos que non dabas entrado a Xinzo, ou non dabas entrado a Verín. Hoxe a oferta é tan amplia, claro. Hoxe a oferta é tan amplia que tú un ano podes vir a Maceda e outro ano podes ir a Viana, e outro ano podes ir a Sarreaus, outro ano podes ir a Manzaneda, outro ano podes ir a... afortunadamente, o que estábamos falando antes, hai unha recuperación de tantos centros rurais que eso vai nos permitir de que tú non volvas sempre ao mesmo sitio. Claro, e agora co coche que te podes mover a calquer lado, claro. Exactamente, tamén. Estás de Vigo a Ourense, pois te pos en calquer hora e media, ou en calquer pobo, hai millores carreteras, e entonces eu vexo, por exemplo, Xinzo, pois claro, ahora hai en Ourense un entroido urbano moi potente, pois quitoulle xente. Verín, pois tamén ten o seu entroido, pero xa non é aquelas masificacións de antes. Bueno, porque a oferta cambiou, varía, e a xente se move. Que nós, ao mellor, hoxe temos un pouco de xente, bueno, porque tamén é algo novedoso, e as redes sociales e tal, pero eu imagino que en 3-4 anos se vai normalizar, que non creo que cheguemos a unha... Porque tampouco temos unha infraestructura para acoller toda esa masificación, non? É certo que estamos a 20 minutos de Ourense e non creo que cheguemos a eses puntos. Dime? No, digo, eso é bo, que haxa tanta oferta, eso beneficia ao final a todos, porque non masifica demasiado ningún e reparte a xente. E eu sí que animo a xente, comentaba onte tamén, que varíe, que busque sitios novos, porque que fora do que... Claro, hai cousas que se promocionan moito máis que outras, pero fora no que se promociona menos, en moitas ocasións vais encontrar... non sei se dicir o mellor, porque os outros non son peores, pero que decir cousas auténticas, xente moi agradecida, ves un pouco máis igual, un pouquiño só de como era antes, e cousas novas. O sea, hai unha oferta enorme que para coñecer todas as figuras que hai na provincia de Ourense
e non só na provincia de Ourense, porque en Lugo tamén, E non só, Pontevedra. exactamente, Ourense, Pontevedra, en Coruña, exactamente. Eu son dos que penso que os entroidos rurais non precisan de promoción, honestamente, Non é necesario unha... A ver, volvemos ao de antes. Hai intereses de mover a economía e tal, pero tampouco hai que volverse tolos. Eu penso que non pasa nada. Isto non podemos comer... Hai que convertir isto nunha bola de máis e máis e máis, e cuanto máis medremos e máis medremos, porque non tería sentido. Claro. No, a ver, podes darlo a coñecer as vosas figuras, un aspecto cultural para que a xente a coñeza e saiba a historia e todo iso, é unha cousa, claro. Outra Sí, cousa... sí, podes ir ao mellor, bueno, sí, a nós, por exemplo, nos convidan a ir a colexios, temos ido a moitos colexios que nos invitan a Ourense e tal, e nos parece maravilloso que nos conviden. Sí. Pero bueno, eu penso que tampouco hai que volvemos a medir. Os centros rurais non se poden medir por o volumen, nós entendemos que non se debe medir por o volumen de asistencia. O éxito dun entroido non pode estar supeditado a que un ano metas 3.000 e o seguinte 5.000 persoas. É un erro de bulto. Sí. Totalmente de acordo. E sobre iso quería preguntarche, pregunta polémica, pero é porque fixeste referencia nas vosas redes sociais, que é toda esta polémica que está habendo con un desfile que vai haber en Ourense, que non sei que día é, que vin que moitísimos entroidos rurais estaban posicionando en contra. Sí, bueno, a nós nos chamaron e decidimos non ir. Agradecemos que nos chamen e decidimos non ir. Isto se pode interpretar, intentamos con respeto, sempre con respeto, facer unha crítica e unha reflexión, o que che dicía antes. Co dogma ese, co mantra ese, no, é que os chamamos para que vos promocionedes. Ese é un dogma falso. E é un mantra que nos están repetindo a todos os entroidos rurais. E é mentira. O que hai é unha utilización por as grandes urbes, neste caso a de Ourense, dame igual que chamese Jácome, PSOE, PP, Bloque, dame igual exactamente. O que hai é unha instrumentalización, unha cosificación de convertir nunha atracción de feira os entroidos rurales, co mantra de que nos veñe moi ben porque nos vamos a promocionar. E se non nos negamos, probablemente vayan felos, porque hoxe pode haber 300 ou 400 felos en Maceda o sábado, e, bueno, o xuntarse de felo teno calquera. E o temos que respetar, pero tamén creemos que temos que dicir que non compartimos esa postura, porque se este ano hai un desfile, para ano volve a haber un desfile, ao final somos un produto para darlle contido a un programa cultural dunha cidade que necesita crear uns elementos, encher 5 días, porque necesita facturar, encher hoteles, e é unha industria, é dicir, a industria carnavalera. E nós somos un produto de deseo para unha industria carnavalera, que a respetamos, que non a criticamos, pero que creemos que nos fai moito daño. Porque se tú para o ano volves a ver todas as figuras de Ourense na cidade de Ourense, e por seguinte volves a ver todas as figuras do entroido rural outra vez en Ourense, e dis, pa que carallo vou ir eu a Maceda ou a Laza? Que queira ir ver un felo que vai a Maceda. Que vai a Maceda, pero non por soberbia ni prepotencia. É por encanto. É dicir, que pinta un felo en Maceda? Ou en Maceda, en Ourense. Que pinta un felo que nós tamén o tuvemos e o criticamos. Había xente durante moitos anos que se iba ás discotecas vestida de felo a Ourense e o criticamos. E se enfadaron con nós. Nos chamaron prepotentes, engreídos, que repartíamos carne de entroido. Pero é que se descontextualiza todo. E creemos que, e o dicimos co máximo respeto e o máximo cariño, o que está facendo Ourense cos entroidos rurales non aporta nada aos entroidos rurales. E ese mantra de que nos promociona é mentira. Unha, porque a súa intención non é promocionarnos. A súa intención é crear un produto que precisa para encher actividades dentro do seu programa cultural. Igual que contrata unha batucada de Brasil, pois chama aos entroidos rurais para que lle enchan e desfilen, como podía ser a muller barbuda. Estás convertindo nun produto de mercado. E nós non queremos eso. Que a mellor a súa intención non é esa, pero se tuveran sensibilidade non o farían. E creemos que nos tiñamos que pronunciar e dicilo claro, é dicir, nos estades facendo moito daño. Nos estades facendo moito daño aos entroidos rurales.
E ademais é un tema que non ten sentido. Quero dicir, tú non colles agora que ten pasado de ver entroidos en pleno agosto na Praza da Quintana ou no Obradoiro en Compostela. Que sentido ten? Quero dicir, ti non colles a festa dos maios e faz un maio no ves agosto para plantalo no medio dunha plaza, nin colles as procesións de Semana Santa para promocionalas, as levas á praia, a praia de Samil en Vigo e pois ali as procesións para promocionalas, sino porque co entroido. Non, o entroido, a parte, ten un significado que explica por que se celebra no mes de... O sea, nos meses de inverno, ten unha explicación, entón, eu creo que o máis auténtico, o máis guai, o máis fermoso é velos no seu contexto e no seu sitio, non? Creo eu, vamos. Sí, no, estou totalmente de acordo con ese discurso, que un discurso que compartimos na nosa asociación, e iso lo témolo claro. Creo que todo ten a súa medida, que non ten sentido celebrar Navidades de 2 meses, ni entroidos de 6 meses, porque podemos chegar a producir aborrimento, hartazgo a xente. Podemos chegar, porque o bonito deste persoaxes é verlos no seu tempo e cando toca, en a súa xusta medida. Se só ves un día ao ano, pois o ves un día ao ano, e iso vai no facer máis desexable, e máis bonito, e máis atractivo. Ora, se tú estás vendo felos 6 meses, chegará un día que digas, joder, estou de dos felos hasta o carallo, aburren a calquera. E está pasando, hai unha actualización. Eu non estou en contra das mascaradas como tales, bueno, algo puntuales, pero si tenemos que reconocer que hai unha industria cultural, e unha industria cultural que genera contidos para concellos. E aí, a ver, que seguro que o fan moi bonito, non o cuestiono, e a súa voluntad é esa, pero generan contidos culturales porque esa industria necesita vender produtos as concellerías de cultura dos concellos, pero iso está facendo daño aos centros rurais. Que nos poden vender o discurso contrario, o respetamos. Nós como asociación, fai un ano, pues, decidimos que non íbamos participar en nada, pero non por soberbia nin prepotencia, que o agradecemos, sino porque creemos que lle facemos daño á figura do felo. Sí. No, sí, e de feito, quero dicir, o objetivo, digamos, en concreto, desos políticos, falo de políticos en concreto, levar para que vaya máis xente, se facturen máis cartos, poder dicir públicamente aquí facemos o mellor desfile do mundo, o mellor non sei que do mundo, non falo só por Vigo, quero dicir, estou falando en xeral, e intentar vender eso como un logro político, pero claro, a cultura, que está ben que se promocione, non pode estar ao servizo, creo eu, vamos, ao servizo de intereses políticos. Claro, é que habrá que buscar, é dicir, eu imagino que o alcalde de Ourense, cando acabe o entroido, dirá a ocupación hosteleira en Ourense foi do 90%, todos os bares e pub facturaron caixas de non sei, multiplicadas por 5, e eu alegro-me, dicir, pero teñen que entender que non poden arrasar como o cabalo da tila, é dicir, non poden deixar terra queimada, porque nos están facendo daño. Porque, claro, tú podes dicir, bueno, non pasa nada porque mañá os felos vayan a desfilar a Ourense. Pois pasa porque po ano van a volver, e os ves mañá, e os ves na mascarada de non sei onde, e os ves no Obradoiro de Compostela no mes de agosto, e os ves no Brau un fulanito que se casa e os amigos se visten de felo, e ao final, pois te salen os felos polas orellas. Sí. E se está facendo daño, e eu creo que o respeto xa non o felo, a calquer tradición ou calquer evento cultural é por reservar os tempos. Claro. O mundo cambia, pero non pode cambiar os tempos. Claro. É dicir, non podemos nin descontextualizar nin agrandar os tempos. Os tempos son cando toca. Claro. Nin o magosto en agosto, nin o entroido en agosto. Sí. E aí sí estamos sendo duros como asociación, reconocemos que somos duros, que nos trae polémica, pero bueno, tamén o fin de crear a nosa asociación era dignificar o entroido e coidar a figura. E sabemos que isto iba a ter un coste. Sí. Eu polo que vin, hai bastantes entroidos rurais que sacaron comunicados con ese tema, dicindo que querían que se fose a ver o seu entroido ao seu sitio. Sí, a ver, son xente, neste caso, os entroidos que son xente que ten moita experiencia, que o teñen moi claro, e calquer persona que teña un mínimo de sensibilidade cultural cos entroidos
eu creo que aquí non hai equidistancias. É dicir, deixa os entroidos no seu lugar e non hai ambigüedade. Habrá outros intereses, porque os hai, pero polo menos que non nos vendan a moto que nos chaman para promocionarnos, porque é mentira. Aparte que chega un punto que non precisan. Para que precisamos nós promocionar o felo? Para que? Mira, a baixada amarela decidimos non promocionala nunca. Vai como un tiro. Casi vai demais. Sí. Totalmente de acordo. A parte que, claro, ese rollo non así vos promocionamos, ten unha parte, eu creo, de soberbia, como en plan, mira, de que me necesitades para darvos a coñecer, como se vos non fosedes capaces de manter o voso e de que a xente coñeza o voso pola súa conta, etc. Claro, pero esos son conceptos distintos ao que che dicía eu. A min chámame de coles para ir. E eu vou encantado a calquer cosa. De Vigo, de Ourense, e os meus compañeros igual, Os meus compañeros, algúns son profes e teñen levado os seus traxes ás aulas. E lles encanta, pero ese é distinto. E hai que enseñalo, e me chamou un cole de Ourense fai 2 días, que querían aos nenos de Ourense explicarlle como son os entroidos da provincia, e, por suposto, dixémoslle máxima colaboración, o que queirades. Pero eso non ten nada que ver con convertirte nun producto. Igual que contratas a Panorama, con todos os respetos, a ver, non lo digo en plan peyorativo, pois contratas aos felos. Entendo. Para encher un oco. Sí, totalmente de acordo. Aparte, non é mesmo o fin cultural, divulgación cultural, histórica, a un público moi concreto que quere coñecer certas cousas que convertilo nun produto baleiro turístico que estea ao servizo da facturación e de intereses políticos. Non, eu creo que aí hai unha diferencia moi grande. E xa para rematar, quería preguntarche que lle dirías a xente que vai visitar o entroido de Maceda? Eso, pois, comportamento, adaptación ás normas que rexen o voso entroido. Que lle dirías a xente pois que quere ir ou que está pensando ir? Pois primeiro que veña para entroidar, que veña cunha perruca, con roupa bella, que non veña como espectador. Eso é o primeiro que lle diría. Que veñan de entroido, que non veñan a ver un espectáculo, que veñan a entroidar, a pasar a tarde, a bromear, a botar unhas risas, a rirse deles mesmos, e que van a encontrar un contexto ideal en Maceda. Un contexto ideal, porque Maceda, repito, a vila de Maceda é moi de entroido, de festa, de disfraz, e o poden pasar moi ben. E o da figura do felo, se lle gusta, pois bueno, quizá o sábado sería o día máis masificado, porque, bueno, ve moita xente que está fora, en Madrid, Barcelona, Vigo, Coruña, e claro, son días festivos e vengan, pois vai haber quizá moito barullo, pero que é moi bonito ver os felos. Pois que se collan o coche e que non pregunten, que viren a Serra de San Mamede, que é preciosa, que collan o coche, porque a calquer pobo que vayan seguro que van a ver felos. E que os veciños lles van indicar e lles vai encantar que pasen polos povos, de verdad. Pero que veñan de entroido a disfrutar, non como espectadores. Sí. Totalmente de acordo. E xa, quero dicir, se alguén quere seguirvos, tedes redes sociais, página web... Si, nós temos en página web, non temos página web, temos en Instagram e en Facebook os felos das 12 parroquias. Aí, pois bueno, a ver, é certo que estes días nos chama moita xente pedindo horarios e tal, e ao mellor damos unha imaxe un pouco soberbia e prepotente, pero é que non lle podemos dicir onde vamos estar. Pero non lle podemos dicir porque igual nos liamos e en un sitio que íbamos a estar 1 hora estamos 3 horas, entendes? E é moi difícil porque te lías, porque te deixas levar, porque non queres someterte a un horario ni nada. Pero bueno, non hai problema ningún. Eu creo que vai haber moitísimo entroido, moitísimos felos, e sexa a hora que sexa, por exemplo, un sábado, que o día así máis potente, vades ver entroido en Maceda. Pois isto dito queda, verémonos esta fin de semana. Eu xa personalmente vou volver outro ano máis a baixada amarela e non o sábado pola tarde non estarei, pero pola mañá, como o venres durmo en Maceda, irei vos ver ali cando saiades a plaza e tal. Bueno, pois nada, pois xa tes o meu teléfono, mándame un WhatsApp e tomamos unha copa de licor.
tomamos algo e nada, sí, animar a xente tamén a ir por Maceda porque a min encantoume, levo saindo moitos anos e animar a xente a ir. Din por aquí, viva Entroido de Maceda, Solveira presidente. E nada, eso. Igualmente que Vale. a asociación anterior, agradecerte que estiveras aquí, agradecervos todo o traballo Moitas gracias a ti. que facedes e nada, eso, darvos as grazas por estar aquí e vémonos no Entroido de Maceda, que é onde hai que verse. Veña, moitas gracias e disfruta do Entroido. Chao, igualmente. Chao, chao. Chao.